Boas tardes, galegos, galegas e xente del mundo. Estamos na adega Tear da Ribeira Sacra. Aquí están os seus viñedos. Unha foto real dos seus viñedos, mira onde están. E estamos concretamente, xa dentro do que é a Ribeira Sacra, que digamos que o cielo, e dentro do cielo está onde está sentado Deus mesmo, que é no territorio de Amandi. E de aquí sale este viño, este. Vedes aquí, Tear da Ribeira Sacra, Amandi, sale este viño. E este viño é exactamente igual que este viño. Por qué? Porque todos somos iguais. E nós sacamos a mellor calidade. E este viño ten a etiqueta simplemente para darlle máis visibilidade, nada máis. Pero é exactamente este viño. Este. Ei, alcalde, usted non me estará pisando un poquinho por encima? Pero non sei a que te refieres. Ahora mesmo me colles como que non... Hai pequeñas palabras como boas tardes, galegos e galegas xente del mundo. Perdón. É de papá, É de papá, O sea, inventaste... É de papá. Pero inventaste tíos galegos agora. E as galegas. Apártese por ladinho. Por favor. Apártese por ladinho. Por favor. Apártese por É ladinho. que de verdade, tío. Que Apártese por no, ladinho. no, ahora dai. Eu non quero conflito. Usted o que pasa é que cando non pode con o inimigo, únese el, que gustou vendo detallitos. Pouco lle queda xa no concello, así que, Bueno, estamos aquí en Bodegas Tear, estamos aquí con dous propietarios, un é o empleado, do outro é o propietario. E falta un propietario máis, non? Sí. Cantos son? Dos propietarios, non? Sí, todo. Unha bodega pequena familiar e van nos explicar aquí un pouco os viños que teñen. Un momento, só un detalle. Hai máis jefes que indios aquí, parece. Pero bueno, sigamos. Porque son dos propietarios e un empleado. Isto parece xa o xuntamento. Si, por un momento. Porque unha adega e parece o xuntamento. Bueno, sigamos. Explícanos aí, Óscar, empeza tú explicándonos aí un pouco os viños. Bueno, xa falou o alcalde, ben falado, por certo, como se entende que ten verbas, está acostumado a estas cousas. Ahora sí, pero traballar... Si, traballar pouco, pero eu que teño sagas. Bueno, no, Tear fai a parte outro viño, fai máis gama de viño, pero fai un que é un viño selección que, sabedes aquí tamén, para galegos. Galegas, xente do mundo, temos outra etiqueta, pero é o mesmo viño, etiquetado con denominación de orixe Amandi, E este é un viño de selección, digamos que é un viño como Tear, pero está seleccionado, ten as uvas seleccionadas, tiramoslle, é unha vergoña dicilo, pero é así, tiramos a mitad das uvas para facer este viño, este e este, que é un viño. E despois temos outro viño que é Capador. Capador ven como recordo do avó da bodega, que era en sí Capador. É un viño que está feito en barrica para que dure anos. Está elaborado en barrica francesa 6 meses e despois metémoslo en botella e vendese, é unha calidade excepcional. Para eses convites que fai o señor alcalde, para esas súas Bueno, convidar o mínimo. Bueno, se non son convites, pagar, sempre hai quen pague. E despois, aí o jefe explicará un poquinho máis o que é o tema do Nilo, rosados. Sí, bueno, aquí temos un botello que para mariscadas vai ir Pois interesa moito, tamén os Bien mariscadas pintado, que se xogara moito voto, sí señor. un botello que para os amigos e para as mariscadas esas que fan así a petit comité. Conste que eu provei este bodega e está completamente excepcional. Digo de corazón, eu vou dicir o mellor que provei, porque vou a mentir. Pois este é un botello prácticamente 100%, leva un pouco de greixadura, un botello fresco do ano, un botello ideal, o que lle digo, ideal para as mariscadas esas que fan en petit comité, Sí, con os papéis, seus impresionante. acólitos votantes, Sí, sí. eso... Futuros votantes. Futuros, fai as mariscadas solo con futuros, malo vexo. Despois temos aquí un rosado que, un viño fresco, moi xove, tamén, un viño do ano, mencía 100%, que, está gustando moito para as mulleres dos votantes, e das votantas. Bueno, é un como mito, se leva ahora. permíteme que interrompa, pero é un mito que este viño guste das mulleres, porque eu comín hoxe precisamente con ele e está realmente espectacular. Estes viños son teñen máis corpo, pero este é sublime. Pois xa sabe, cando teña que o 50% do electorado embaucar, Sí. Este viño has de tomar. has de tomar. E despois temos o que é o Tear normal, que é o, digamos, o primogénito da familia, que é un Tear mencía 100%, mencía do ano, mencía xoven, e é un viño exactamente igual que estamos embotellando para estes amigos que son Todos somos iguais.
E insisto, simplemente é para darlle máis visibilidade a este fantástico viño, por que pusemos esta etiqueta, pero é exactamente o mismo viño, e a nós non nos importa nada, porque temos o xelo ganado, que compredes este viño ou este, porque é o mesmo, ni máis ni menos. Este simplemente é para darlle un paso máis ao frente, pero que sepades de onde veñen as cousas. Alcalde, vostede viu onde sai o viño, non? Home, eu estive ali nos viñedos e tal, e foi completamente maravilloso. Dijo, Dios mío, non sabía que facía falta andar polo Sí, mundo. porque Ribeiras Sacras hai moitos, pero Amandis... No, a Mandi é o punto. O sea que xa sabedes, Bueno. galegos, galegas e xente del Alcalde, mundo. para un poquinho. Óscar, dile ao alcalde, porque o alcalde ni é su perfil do alcalde. Dile porque a veces a xente pregúntame, oye, unha botella de viño se vale 2 euros, 1 euro. Explícate ao alcalde canto vale a botella de viño, o chollo que dá este viño, dile, que tu és un empleado da bodega. A ver, canto pode valer unha botella de viño da Mandi traballado aí abaixo? Non ten prezo. O chollo que hai. Eso non O ten chollo prezo. que hai. Sabedes que non hai xente para Hai que traballar coller en un Portugal, prezo. será. Ahora, hai que darse conta dunha cousa. A calidade hai que pagala. Sí. Non hai outra cousa. Señor alcalde, díase conta. No, aí sí. Ten que facer un convite. No, a non me calidade hai que veñan pagala ustedes e- dentro viños dise comercial. No, eso aí estamos todos de acordo. Eu non- A calidad dos impuestos, que aquí un 21%, Home, o outro non paga. Bueno, a ver, a xenda somos todos, a vederos. máis sanidade que ven á bodega, máis tal, ao final cobra todo Dios, menos o Óscar que vai á viña a traballar. Os que É o somos, que hai, é os que que mira, somos e a servidores bodega- públicos, E a bodega non gana un peso, todo é papá. Aí vedes o perfil. os que somos servidores públicos tamén comemos, ainda que non sea todos os días. Entonces, eso... Pero bueno, eu non quería meter o dedo nesa olla, simplemente quero dicir, ven, compañeiro, ven aquí tendes, mirade. Exactamente isto, mirade, tendes os viños que son exactamente o mismo. Mirade, que maravilla. Da igual. Non engañamos a nadie, é Non o engañamos a mismo ninguén. viño este que este. Este que este, exactamente igual. Estivemos aquí na adega, tear, para que comprobedes que é así, ni máis ni menos. Así que agora, se queredes, sería importante que dixas o viño é unha atrapallada. Non, probaino primeiro. Primeiro probades e despois opinades. É un requisito importante. Primeiro probar e despois opinar. Por qué? Porque todos somos iguales. Se non queredes compralo en galegos e galegas e xente del mundo, tendes Adegas Tear. Funcionando. Veña, chavales, hai que funcionar, que a vida está se pondo moi jodida para algúns. E outra é super fácil, é cuestión de...